En esta Pascua non pode faltar un agasallo de Caroline Kiss. Hola, Carolina. Hola, que tal? Opcións temos amoreas. Amoreas. Vamos lle dar ideas. Vamos a ver, da de bebé nena, que vai hasta 12 meses. Podemos ter así, conxuntiño, tanto este como este. Que bueno, ahora que vai vir o bo tempo, pois xa pensamos máis todo en corto. Estamos desexando xa vestirnos de corto, Sí, a verdade é que sí. Bueno, milleiros de opcións aí para nena, tanto vestido, conxunto de chándal. Por exemplo, de neno, así en corto, pois estes que son de precio máis económico, de 19,99 ou 20,99, e trae tamén o pantalonciño corto ca súa camiseta, tanto así como así. Bueno, hai moitas opcións. Eu sempre digo a xente que se anima a entrar, a mirar, que para iso estamos. A tienda está pensada para que a xente entre e mire. Si, que a veces danos un pouco de reparo, ou se vemos a tenda vacía, de repente como que nos dá vergonza. Non hai nadie e tal. Estamos encantadas de que a xente entre e mire. Se non ve algo que tal, pois que nos pregunte sempre, pero a intención é que a xente entre e que mire, que estamos para eso. Que os deixades estar ao vos seu aire, e remexer e mirar sin problema, veña. Despois, en conxuntos tamén sempre pantalonciño corto así de algodón. Esta, por exemplo, pois trae dúas camisetas, unha máis corta e outra máis larguiña. Sí, porque o que máis triunfa suelen ser precisamente os conxuntos, non? Os conxuntos de algodón nesta Pascua sempre, generalmente, son os máis vendidos, os conxuntos que veñen así. Bueno, que hai conxunto tamén, ou senón tamén, bueno, un vestidiño así de algodón, mira que chulo. Que hai varios. Entón, pois, nada, que a xente, eso, que hai que entrar e buscar opción para os afillados. É que un agasallo para os afillados é unha tranquilidade para os papás de non ter que ver con que se combinan as cousillas. Claro, xa ven todo así montado. Mira, no de neno este, que está moi ben, que trae tamén a camisetiña. Pois co seu pantalón, e trae tamén a gorriña. Bueno, non se pode pedir máis nada. A ver, todo tres. Mira, bueno, xa estar vendo o precio aí, Carmen. Eu vexo mal, O precio é moi importante. Pero eles seguro que o están vendo, 27,99. Sempre é moi importante, porque aí hai que comprar a rosca ou o ovo de Pascua, entón hai que repartir a situación. Entonces vos axudades un pouquiño aí sempre para axudarlle ao cliente. A rebaixar un pouquiño aí os prezos, todo o que se pode para facilitar esa labor. Que a ver, que enseño varias cousas de maioral, porque sempre é o que máis solemos ter, pero eso, que tamén seguimos traballando ahora con Levi's, que temos moitas prendas de Bóbuli e de Chico tamén, que entra na página web tamén. É unha opción, www.carolinkiss.es. Está todo moi ordenado na súa casilla, non está así todo xunto, pero miran conxuntos, e en conxuntos normalmente están todos xa os que veñen montados. Perfecto. Bueno, de nena tamén, bueno, opcións tamén de agasallos así de Inca, que nos veu novo este coxín. Bueno, este squishy que, bueno... Ai. Isto é... Bueno, o padriño e a madriña triunfa xa con isto. Xa tamén, por favor, que alguén me regale isto. Por favor. O momento de estrés que apetece. Mais así algúns bolsiños, estes tamén nos viñeron o novos a mochiliña. Mira de que chulo. Son novedades todas que chegaron de Inca. E aquí, pois mira, aparte dos conxuntos de Chico, que tamén están moi ben de precio, que son de 20,99, tanto o vestido como o conxunto, que ven así tipo falda pantalón. Para decidir co que máis cómoda. Que nesta combinación tamén hai bañadores, que eso, que tamén temos opción de baño. Que xa comezamos a pensar niso, que xa estamos pensando en praia, piscinas e demais. Pero bueno, sempre é unha opción de conxunto. Pois eso, cando empeza xa a vir despois o bo tempo, xa nas vacacións, pois xa teñen o agasallo do padriño da madriña para estrenar. Así que se apunte. Bien, perfectamente. Eso, o tema de Levi's que xa comentamos. E aquí nos nenos, pois igual, sempre veñen este, por exemplo, trae a dúas camisetas con dous diseños distintos. Vamos a poner aquí para poderla subir mellor. Mirade por aí. Traen. Estupendo. Aí, despois trae o pantalón co precio tamén, mira, 30 euros 3 pezas. Non se pode pedir máis. Carolina está aí axudándovos a máis non poder. Vamos, o precio para nós tamén é importante, claro que sí. Conxunto de llacañóns, bueno, conxunto ben así suelto que se pode combinar. Cos nenos son moito de sport, moito fútbol, moito deporte. Pois chegaron novas estas camisetas de llacañóns que van hasta 16 anos. Témola así, témola en rosa,
enseño os 3 modelos, que se pode combinar todos co mesmo pantalón, que é o pantalón corto negro. É que todo isto ademais E ven con isto sorpresa, non? Co 15% de desconto xa. Mirade, Para levádelo. axudarlle xa na Pascua máis aínda aos padriños. Sei que Aí, estamos moito a mellor tope. prezo todavía. Non só axudándolle aos padriños. Como debe ser. Por exemplo, de nena, apartei este mono, pero bueno, tamén hai infinidade de opcións, tamén hai algúns conxuntos como os de Chico dali, que bueno, parece unha falda, pero é un pantalón, así en conxunto, 20 euros, 2 prendas, bueno, estamos a tope. Pois veña, que se pasen por aquí, que vexan todas as opcións, as que poden encaixar mellor cos seus afillados, porque ademais para facilitar esas compras temos o noso sorteo como a todos os anos. Super tazas de Pascua de Caroline. Eso, que ven co relleno, non lle poñemos de decoración. Ven o relleno tamén cos seus oviños de Pascua e todo. Xa son un Así clásico, que, sí. Que hai que facer para participar? Pois hai que comprar compras superiores a 20 euros e damoslle un papelitín aí para o sorteo e listo. E bueno, aproveitamos tamén que coidamos sempre moito o detalle nos paquetes de regalo, eso, cun detalliño sempre, pois Os afillados para endulzar ese momento tan especial cos seus padriños. Carolina, hai que deixalo por hoxe porque aquí hai tantas opcións que o mellor é que se pasen. Que se anime, que entre na página, que mire, ou senón que nos pregunten, que estamos para eso. Moitísimas grazas. A vos, Chao, grazas, chao. chao.